Moi boas tardes, celtistas, e benvidos a Banca Balaídos. Espero que estexades cómodos no sofá, porque hoxe non vos podedes perder nin un minuto deste vídeo. Nesta previa entre o Celta e o Rayo Vallecano, visítanos o Entroido de Xinzo de Limia, un dos entroidos máis longos de toda Europa, que este ano adiántase un pouquiño para dar aquí o pistoletazo de saída a esas 5 semanas características de festas. Un entroido cheo de música e de cor que nesta ocasión trasládase tamén ás unllas, xa que tras iniciativa dunha peña e apoiado por todo o celtismo, hoxe todo Vigo ven a Banca Balaídos ao Templo Celeste coas unllas pintadas para dicir non á homofobia. Así que, como vedes, temos moitísimos temas por diante, moitísimo que dicir, moitísimo que preguntar, moitísimo que reivindicar e moitísimo polo que estar orgullosos do noso e dos nosos. Dentro Inside! Sale para aquí lado y el grupo 2 sale para este lado. Vale. Que fas aquí hoxe en a Banca Balaídos? Bueno, pois vimos que a Asociación da Pantalla a enseñarvos o noso entroido. Bueno, sí, nós temos 5 semanas de entroido, antes de que todo empece temos 3 fines de semana previos, que son o fareleiro, leiro e corredoiro, e a parte dos días de entroido, posteriormente temos un último día que é o domingo de piñata. E hoxe, ademais das pantallas, tamén veremos un pouco representado ese domingo leiro. En que consiste un pouco? O domingo leiro consiste en tirar unhas olas de barro que fan especialmente para nós. É unha tradición que leva moitos anos facéndose. A xente do pobo xúntase na praza, pásanse uns aos outros. Empezou sendo un xogo un pouco de ligoteo, por decirlo de alguma maneira, de roneo que facíanlle antes os homes e as mulleres cando iban lavar, convertiuse no que hoxe nós conocemos. Ese vacío non queda ben. Vale. Sempre Pero 2 metros. ter un espacio propio, ter un espacio propio. 2 metros. Cómodo, estar cómodo, vale. Esa formación. E vos por ali igual tamén. Nos hasta o fondo é por virse E para logo nos caixa. juntamos aquí no medio, pero o importante é que todo o mundo poda ver as máscaras o máis cerca posible. Para nós estar aquí hoxe é importante, sobre todo porque, aparte de que na asociación hai moitos aficionados do Celta, para que en todos os sitios vexan que é o noso entroido, sobre todo a nosa figura máis representativa, que é a pantalla. Bueno, Cris, vamos facer unha cousa. Se hoxe ganades, invítote a que veñes o domingo leiro a Xinzo e enseñámoste o que é un entroido de verdad. Veña, selamos a promesa, vémonos aí en Xinzo, seguro. Isto é a faixa ou faixín. Entonces isto é o que pega, a parte de que non chode a espalda, é o que pega do cinto. A parte de lle dá un toque tamén colorido. Tú si metes isto, ao levar tanto peso co cinto, axúdate a que vayas máis amarrado, para que non se levar o cinto co pantalón. Este será o meu entroido número 36, porque en Xinzo non cumplimos anos, cumplimos entroidos. E dende os 3 anos cantos tiveches vistos? Cintos, pois uns cuantos. E traxes tamén uns cuantos. Porque, bueno, aquí onde me ves eu pesaba 202 kilos, hai 5 anos. Entón, houve que modificar un pouquiño o cinto e o traxe. Antes neste cinto metíanse 2 personas. Mira, eu creo que levo vestindo desde os 5 anos e teño 11. 5, levarei 6 anos xa vestindo a pantalla. E quen che pasou esa paixón por vestir de pantalla? O meu pai, que é de aquí de Xinzo. Eu me sinto moi orgullosa de vestir a pantalla porque non moita xente ten esa posibilidade de vestila. Grazas ao meu pai eu son de Xinzo, entonces pois podo vestila. Pois eu estou moi emocionada porque nunca viñen aquí, de feito son do Celta, pero nunca viñen a un partido, entonces pois é a miña primeira vez e estou moi nerviosa. Estar en Balaídos, pisar o céspede de novo, con lendas como aspas, incluso con Google, incluso vestido o noso sentimento, que a mitad de nós pusimos todos tatuados do entroido da pantalla. Pois imagina tú que é para nós, por lo menos para mí. É que levar a tradición do teu pueblo ya de ensinar ao resto de Galicia, porque ao final estamos no epicentro da cultura galega, que é o noso equipo de primeira. E cun plantel como aí está no cheo de canteiráns, que son a mitad deles galegos, e aparte temos algún ourensán como é Hugo Álvarez, a verdade é que para nós é unha locura.
he pintado un poquito las uñas, que se me ha ocurrido pues comprar unos pinta uñas esta mañana, entonces pues he comprado ahí unos colores y me los he pintado. Y bueno, ya de paso, pues si alguien quiere pintarse las uñas, pues aquí estoy yo y no sé pintarlas, pero bueno, se intenta. Que che parece esta iniciativa, Lara? Pois unha iniciativa moi boa, porque ademais surdiu do celtismo, estes comportamentos tense que erradicar e ao final, pois todos xuntos temos que estar en contra deste tipo de comportamentos. Con esta iniciativa é para que a xente sepa que hai que respetar o racismo non ten cabida, xenofobia, homofobia nesta sociedade de hoxe en día. A Borja eso lle fará feliz ver que a súa afección está con él nestas cousas tamén. Nicolás pintouse un pouco, algunha se borrou, enséñalle aí as mans, pero bueno, é máis os que somos pais que temos que enseñar aos nosos fillos que a sociedade que queremos non vai por ese lado. Listo, máis ou menos, non? Perfecto, deixa que se quede aí un pouquiño e xa está. As fixo miña irmá. Por parte do clube é moi bonito que potencien algo como isto. O escudo do Celta, o panda... O que nos deixaron. E que che parece esta iniciativa? Paréceme perfecto. É o mellor que se pode facer nestes casos porque é algo que é do día a día. É hora de que nade teña que comentar nada e a xente vaya como lle apeteza. Se queren pintar as uñas, se queren pintar os ollos, se queren pintar o que queiran. O fútbol move fronteiras, hai que mover todo o que se poida. A ver, ensíname esas uñas aquí. Unha aperta para Borja e que temos que seguir así. As mans de traballar, pero as uñas pintadas hoxe, non? Sí, hoxe sí. Somos los cuñados. Los cuñados. E la cuñada. Y la cuñada, la del panda. A mí pintou máis a muller, tampouco tiña moita gana. Eu pintei na Sencolla porque había 3 botes destes colores, pero ainda vou pintar máis, espera. Ainda hai que darlle a volta máis. Nos que orgullas sempre, con Celta sempre. Dai, o digo se cando sea. Vas pedir unha cerveza ao bar? Pómola a cervecita. Daqui naceu un pouco, xurdiu esta idea desta peña, contame un pouco. Bueno, a idea máis ben foi dunha socia nosa que o que sucedeu con Borja outro día en Sevilla, pois digamos que nos fastidiou, non? E ela pois, nós collemos a idea directiva, metémoslo nas redes sociales, de que jobar, de que ten que ser o mérito, de que ten que ser realmente de toda a sociedade, de que hai que empezar a abrir mentes, que estamos no ano 2026, e estas cousas non se pode consentir. Pinte as uñas, poñas pendientes ou tiñas tatuaxes, non? E a verdade que non contábamos que a fusión inmensa que tuvo, incluso en toda a península, outros países, e, jobar, pois é un orgullo, non? De que a sociedade vaya collendo un pouco de conciencia, hai que estar aí para axudar e para que as cousas sean normales e non ter que insultar por como eres, o que levas vestido, o que te poñas, non? E, jobar, estamos demostrando que somos un club grande. Pois aquí estamos ca que realmente dou a idea, que a Carla, Sociedade Peña. Eu salín de traballar ese día e viña escoitando a radio, como sempre, a Paula Montes. Nada, escoitei o tema de Borja, porque ahora a verdad que estou bastante, desde fai 4 aniños, un pouco desvinculada do Celta e do fútbol, pero bueno, escoitei o tema de Borja e alucinei, porque Borja é un rapaz jolín, maravilloso, unha gran persoa, debería haber máis no fútbol como a él, e dixen, pero por favor, de verdad que ainda a día de hoxe temos que ten que sufrir isto ese chaval simplemente por pintar as uñas ou polo que sexa, polo gusto que teña, polo que queira facer na súa vida privada, que pareceme algo tan surrealista a día de hoxe, entonces nada, quentouseme a cabeza que son de lume rápido e xa falei con Beller que vamos, eu xa sei que eles como cas redes e ca peña teña moitísimo tirón. E hasta me saliu a indignación tan grande que hasta lle mandamos un audio aí a Paula e foi cando, bueno, subiu o audio a Ser, toda a historia, xa, bueno, eles cas redes, eu non teño redes sociais ni nada, a verdad que ese mesmo día pola noite foi cando el me escribiu e me dixo como aliaste, eu, bueno, alucinei un pouco e agora xa, ao final, non podemos entrar ao trapo con esta xente, pero hai que demostrarlles que non teñen cabida nesta sociedade e no futuro, e sobre todo polas crianzas, non? Polos que veñen detrás nosa, que non podemos permitir estas cousas a día de hoxe, jolín. Que hai Borjas, hai moitos, é dicir, isto pasa con Borja, pero hai moita xente que está sufrindo esta lacra, vamos. Cando se empezou a expandir a noticia, eu xa sabía que iba a haber moito apoio para a iniciativa. Quen che fixo as uñas hoxe? Eu fixo-me as uñas hoxe, non me salieron. É a primeira vez que pintabas as uñas? Sí, a primeira vez, sí. A xente de Celta é boa xente, sempre están cos vos. A ver, todos xuntos, as uñas aí. Así,
Celta media que, y Celta media que, y Celta media que. Celta media hoxe tamén coas unhas pintadas. Totalmente. Ti tamén tes a ti as Eu teño as unhas. Hoxe, homes, mulleres, nenos, maiores, da igual. O sexo e a idade non... É o de menos, efectivamente. Todos contamos. Jotele, mostra aí a uña túa. De maiores a pequenos. De maiores a pequenos, efectivamente. Pero de cerca, mira. Pero estas do panda teñen máis. Estas están chulísimas, No, nada. Evidentemente la homofobia hay que erradicarla de todos los campos de fútbol, bueno, y de la sociedad en general. Non é normal que nun estadio de fútbol pasen as cousas que están pasando nos tempos que vivimos, bueno, pois para representar un pouco eses valores. Parece mentira que vivamos no siglo XXI e ainda que teñamos estas cousas. Ese es azul celeste. Azul celeste a tope, Azul hoxe. celeste. Hai que apoyar. É a primeira vez que pintas as unhas? Pois a verdade é que sí. E pediñe permiso a muller e dixome, hoxe pode ser. Hoxe pode ser por Borja ou que sexa. Por Borja ou que sexa, o que faga falta. Ti tamén é a primeira vez que pintas as unhas. Pero non vai ser a última, que non? No. Agora vai ser habitual. Creo que a partir de hoxe isto vai ser unha rutina cotidiana. A ver se chega a mensaxe a Borja. A Borja Iglesias.
bicho. ¡Vamos! ¡Vamos! Al revés. Al revés. La camiseta. No me recrimines, ¡La foto! No, eso es matar. ¿Cómo es? 1, 2, 3. Bueno, celtistas, pois ata aquí o Inside cerramos o día cun partidazo onde os 3 puntos quedan na casa e vémonos o próximo xoves a por outros 3 puntos en Europa League.